a idea era incorporar nun mural pois todos estes personaxes creados para a Feira dos Cogumelos, como Carmela, Carlota Lepiota, Edu Edulis, e todos eles conforman pois unha parte do mural. A outra pois serían Evaristo e Agripina, e incorporar a estes elementos pois supuso facer unha viñeta no que estivesen os meus personaxes, os personaxes do bichero, con estas mascotas da feira. E darlle así un pouco máis de, digamos, humor a esta feira dos cogumelos.